xa está connosco en directo o alcalde de Santiago, don Martiño Noriega. Moi bons días. Hola, bo día, Ramón. Pois mire, xa que está vostede connosco, dado a súa profesión, dicir que mañán, bueno, pues todos nos sumamos, verdade, ese día contra o cancro. Cando falamos de nenos, verdade, cando falamos de cativos, pensamos nesas familias, tremendo, non? Por eso, canto máis respaldo, máis agarimo, máis cariño, mellor, non? Non está claro, non hai cuestións que non admiten matices, e neste caso eu que por cuestión profesional teño mantido contacto e exercicio profesional, recoñezo que se hai casos complicados ou casos difíciles ou casos que moitas veces poñen en cuestión as órdenes de prioridade vitais, son as enfermidades graves nos máis pequenos e pequenas, non? É algo para o cal, aínda que estés entrenado despois de facer unha carreira, eu creo que hai que ter un encaixe especial para poder de alguma maneira axudar e facilitar aos nenos, as nenas e as familias en esos momentos tan complicados, e que aí todo apoio é pouco. Bueno, pois, dende aquí, sen dúbida, nos sumamos tamén a esta xornada, a este día. Bueno, señor alcalde, Menuda se montou co pregón do Entroido. Carlos Santiago, un dramaturgo, non sei se vostede ve que hai un exceso, houve un exceso. Onte en tempo de tertulia, bueno, prácticamente todos, estaban un pouco alucinando, non? Co que se contou, se dixo no pregón, se pode ser sátiro, mordaz, bueno, o que quera. Pero non sei se ve vostede como hai un exceso no pregón do Entroido. Pois eu non vou entrar nese xogo, Ramón, si que che vou a contestar, evidentemente, non? Pero a min determinados debates que se dan dentro do espazo da liberdade de expresión, dentro da creación artística e dentro do humor, e máis cinguidos a un momento como é o do Entroido, eu o que non estou disposto é a practicar, a caza de bruxas, nin a Inquisición, nin outro tipo de movimentos que me parecen que dentro de molestias lexítimas agochan tamén intereses regresivos, e o digo así, é dicir, se algo hubo aquí dentro do espacio da liberdade da crítica mordaz, foi sempre o Entroido, incluso en épocas da ditadura, e polo tanto estamos a falar dun dramaturgo prestixiado, dunha persoa que ten un personaxe como eu apóstolo dende hai moitísimos anos, con éxito, que o ten representado por moitos lugares no contexto dun Entroido, e evidentemente o humor a non todo o mundo lle gusta, e en algún momento pode molestar, pero é humor, é dicir, o humor non ten por que facer únicamente reír, pode transgredir, pode gustar, e hai xente que non lle pode gustar. Eu, por exemplo, no meu caso, no Entroido, cárgase contra o alcalde? Sí. Dinse cousas moitas veces descontextualizadas? Sí. Que fago eu? Non as leo. É dicir, nin me indigno, nin me molesto. Entendo que forma parte dun espazo de expresión da xente dentro da cultura popular, e que hai que contextualizalo aí, porque senón onde poñemos o termómetro, non? Entón, polo tanto, non entro no xogo de analizar nin de recoñecer sutilezas ou non sutilezas. É dicir, o traballo dele estivo aí feito, e a mí sí que me parece que o que sí que hai é, algo cuestionable detrás da vaga de críticas. Eu aí non vou a dar un metro, porque creo que aquí está en xogo moitas veces os límites do que se chama políticamente correcto, que moitas veces cercenan a expresión artística. Eu digo así, non vou a ser eu que vai a crucificar a Carlos Santiago, non van a coller de min unha palabra en ese sentido. Bueno, dentro de outra orde de cousas, señor alcalde, xa para rematar este asunto, onte tamén se dicía que, se pode ser evidentemente todo crítico, sátiro, mordaz, que se poida, pero claro, coidando un poquinho, non sei, Ramón, pero hoxe o viñamos falando, pero moitas veces nos decatamos do que acontece no Entroido. Falábase que pode haber nenos na praza, pero que eu teño visto imaxes no Entroido de xente disfrazada e de escenas. É dicir, sería capaz de poñerme a relatalas todas elas, e con nenos na rúa. É dicir, a ver, a donde queremos ir? Queremos practicar a asepsia nun momento como é o momento de transgresión do Entroido?
queremos viaxar todos a imaxes que temos visto de escenas explícitas de sexo no antroido, de transgresiones, é un momento de espazo de liberdade e tamén de sátira e de humor, e que moitas veces pode gustar ou non gustar ou pode incluso molestar, depende de cada quen, pero imos a ser nosos xuíces do que pode acontecer ou non pode acontecer, imos a fiscalizar a persoas do mundo da cultura que teñen unha trayectoria prestixiada. É dicir, onde vamos a poñer os límites? Eu aí, digo en serio, respeto as críticas, as campañas lanzadas polo Correo Galego e seguidas por outros medios, ao respeto, incluso a xente que se poda molestar, pero non vou eu a entrar en ese tipo de cuestión, porque mirémonos todos e todas no que acontece no antroido permanentemente, nas escenas que hai, nos disfraces, na provocación, e entón apliquémolo para todo. Entón, en que nos queda o antroido ou outros espacios de expresión? En que nos queda? Eu creo que é moi cuestionable. Eu, se boto a vista atrás a todas as escenas que teño visto no antroido dende que era un neno e participaba aquí en Compostela ou iba con familia miña a Verín ou a Xinzo, non pasarían por unha tertulia de radio, nin por unha reportaxe, non pasarían, serían... Bueno, e a religión tamén entra, e a veces dinse, por que non o fan con outro tipos de religións como a OMA? Porque a que temos non é esta. E é o noso modelo cultural, e a xente exprésase culturalmente no antroido, igual que non se meten co alcalde de Washington ou alcaldesa, que non sei quen é, métense co de Santiago, que é o seu, e lle dan. Claro, pois entón eu aí non xogo. Dou a miña opinión, pero non xogo. Bueno, cambiando de asunto, outro dos temas da actualidade, anda que nos está falando dese gravamen. Onte, bueno, pues establecimos diferencia entre taxa turística, gravamen, imposto. Vamos a ver se logramos facer do xeito máis didáctico posible. Porque, claro, o Concello está estudiando aplicar ese gravamen ás persoas que vengan a Santiago, vengan a Compostela a near connosco, excursionistas, non necesariamente que vengan a pernoctar na cidade, non? Non o tiñen nada claro dende a oposición. O máis vehemente, evidentemente, foi o Partido Popular, que cree que non se vai poder aplicar. Por exemplo, Rubén Cela onte nos dicía que claro, se grava os autobuses que deixan a xente en Xoán 23, o que van facer os autobuses deixar a xente noutro sitio. Non poden, non poden, pero non hai lugares de parada oficiais para iso. Bueno, como ve, señor alcalde, vostede este gravamen? Que teñen vostedes en mente a aplicar? Pois o vexo con tranquilidade, quero decir, o que se anunciou dentro do plan estratégico, un estudio para mirar as posibilidades, e explicítase por unha cuestión de coherencia. Si tiramos de hemerotecas, moitos dos que teñen dúbidas agora con esta medida anunciada, pero todavía que ainda queda para adoptala, porque vai a depender dos estudios e das características, e ademais se estima que hasta o 2018 non se vai a adoptar, hasta o 2019, basicamente veremos que moitos deles decían que por que lles gravamos a xente que por pernota, e por que non as excursións de día que únicamente veñen no autobús e non durmen. Bueno, nós por que facemos isto? Primeiro, porque a competencia da taxa importante que a da pernocta é autonómica, e estamos demandando que se poña, igual que en outras cidades, para financiar gastos da cidade en dispositivos de seguridade, en limpeza e mantemento e en promoción da cidade, e que repercuta na cidade parte do beneficio que deixa o turismo, que o deixa, é moito, e que repercuta de maneira directa, non de maneira indirecta no público. Entón, se lle demandamos eso a Xunta, o lógico que cando non se nos din, bueno, pero ustedes teñen competencia para os turistas dun día, os que veñen en autobuses de excursión, que van a facer? Bueno, pois nos vamos a intentar aplicarnos o conto por coherencia, porque estamos demandando a Xunta o outro. Entón, que non se mire únicamente como unha acusellada, que se mire nun contexto. Chega isto para financiar os gastos da cidade a medida que nos contemplamos? Non. É moito menor que as cantidades que se falan, que xa son de por sí simbólicas para a pernota, que eran dende medio euro a 2 euros. Pois, sí. Por que o facemos? Por coherencia. Como vamos a facer? Cando se rematen os estudios ao longo deste ano, se dirá que características. Non poñamos o carro diante dos bois e esperemos, pero é que eu creo que o debate da taxa chegou a moitas das cidades que están en un momento de éxito, de asistencia turística e de récords, pero que tamén teñen que mirar pola sustentabilidade. Entón, nos aí intentamos falar de gobernanza do turismo e nos parece o lógico. Sairemos de dúbidas no 2019 e eu creo que o debate que preocupa é o autonómico e o da pernocta, pois eu creo que acabará chegando para quedarse, porque é lógico que haxe esas ferramentas de financiamento para as cidades que teñen esta presión. Pero como establecer, señor alcalde, a diferencia, por exemplo, entre un veciño de Padrón ou de Ordes ou de Sigüeiro? Veciño de Padrón e Ordes, quero decir, todos coñecemos os autobuses turísticos, non veñen dende Padrón, non llevamos a cobrar os veciños de Padrón, nin os de Oroso, nin os de Orden, quedan vostedes exentos
baratos, sigan vindo a Compostela. No, Non se preocupen. Te pregunto porque como se establece a diferencia. Por exemplo, o sea, é dicir, os que veñen en autobús, pero os que veñen en coche privado... No, bueno, que ti podes gravar donde podes gravar, non? Entonces, nos aí estamos falando de liñas de excursionistas de día, en paquetes turísticos que todos sabemos que utilizan... O sea, un barco que atraca na Coruña ou Vigo, que veñen bueno, pues coa xente a Santiago, por exemplo. Eso sería. Liñas de excursión que hai de Portugal ou de Hostal a Santiago, que un día fechado en programas e a través das ferramentas que nos temos Cale Tours, a empresa pública de transporte que temos, as dársenas de Xoan 23 outros lugares, e que aparcarán fora, bueno, pois se lles multará. E vailles compensar, posto caso, chega o momento, pero non, a ver, eu creo que a veces os debates está ben dalos, eu creo que sacas moitas cousas positivas, pero tamén logo hai moito ruido. Entón, o que se anunciaba no plan estratégico era un estudio para ver cal é a mellor maneira. Nós temos, dende momento, enfocada por eso. E por que se contempla? Porque non lle estamos pedindo ao presidente Feijóo que aplique a taxa por pernocta, entonces nós non vamos a adoptar medidas coherentes en ese sentido, só pedimos e non damos para financiar os gastos da cidade e para os veciños e veciñas, non? E logo, eu creo que o turismo dá moito beneficio, vimos de 2 anos de récord, imos outro ano de récord, eu creo, polo que veñen xa dicindo as cifras, e tamén teremos que ter medidas de gobernanza de turismo e de sustentabilidade da cidade, non? A maiores diso. E eu creo que é o debate que está detrás de todo iso. Se sabe máis ou menos canto sería o montante económico dese gravamen? Pero creo que vai ser bastante máis simbólico que o que significaría pernocta, que se estimaba, bueno, pois... en 2 millóns de euros en total, non? Moito máis simbólico. É dicir, é unha medida, creo que complementaria, pero onde está verdadeiramente o debate, se a Xunta en algún momento vai cambiar e vai introducir como moitas cidades. Leí outro día nun estudio, Santiago é a 4ª cidade en presión turística por número de habitantes do Estado. Creo que estaba Granada, estaba San Sebastián e Barcelona, por número de poboación, non? Por cada 100 veciños, 9 cada día de fora. Bueno, deixa riqueza moita, indirecta moita. A cidade vive de maneira importante dependendo do turismo. Sí, tamén a riqueza indirecta. Iso implica que ten que haber máis gasto público para mantemento, para medidas de seguridade, para recoller de lixo, tamén. Porque non temos ferramentas para financiar todo iso, para cuidar da nosa cidade e logo para promocionala fora e facer un turismo sustentable e desestacionalizado. Bueno, esa é a nosa oferta. Agora, no seu momento, cando estén os estudios, se presentarán, se fará unha estimación e se valorará, non? Bueno, temos enseguida, vamos a dar paso a algunhas preguntas que temos no Facebook, pero bueno, a semana pasada tivemos varias ideas con respecto aos parkings en Santiago. Os veciños do Ensanche, o novo presidente dos veciños do Ensanche di que antes de construir un novo parking no Campus Sur, na residencia, na Avenida da Coruña, o que habería que facer, se cais, é facer unha especie de descontos nos parkings que xa hai para pois que vaya máis xente ali a aparcar. E tamén falábamos co representante dos usuarios de casillas da Praza de Abastos, que tamén estivo connosco o presidente da SUCA este pasado venres, e nos dicía que, bueno, eles propoñen o contrario, un parking subterráneo a 2 alturas subterráneas en Belvís, un paso subterráneo polas trompas que conecte coa Praza de Abastos. Eso xa sí que pode ser un poquinho máis complicado. Pero bueno, como é vostede estas dúas propostas? Bueno, eu no caso do mercado de Abastos son consciente de que esa necesidade de estacionamento, que é unha demanda. Estamos intentando habilitar en casco histórico zonas de estacionamento para xentes que moitas veces son consumidores do propio mercado. O que pasa é que tamén lles falo con a mesma claridade que les fan esa proposta, non? Eu creo bastante inviable un proxecto desas características tendo en conta o ámbito onde se executa, que é o casco histórico, nunha cidade patrimonio da humanidade, e onde unha actuación dese tipo ten que pasar por unha comisión de casco histórico que vai máis alá dunha decisión política, non? E eu creo que valorar un proxecto que dende o parking de Belvís teña unha comunicación con pleno corazón da Améndoa, con toda a afectación patrimonial que ten, eu diría que a día de hoxe mentiría se alguén que de expectativas cree que pode ser viable. Outro, bueno, o que se comenta no Sánchez ten a súa razón de sair. Eu creo que non son incompatibles, e o estacionamento da Avenida Coruña, máis de ser un compromiso orzamentario tamén co propio BNG e con outros grupos, é unha necesidade, non? Pero creo que non son incompatibles, creo que son 2 ámbitos diferentes, o que ti comentas do Ensanche e o do mercado. Bueno, a propósito, falando de Belvís, nos chegaron imaxes ao Facebook de Compostela nunha casa en estado de abandono na que se localiza un montón de xeringuillas que están, bueno, clavadas nun madeiro
esta casa abandonada está en Belvís. Dúas cuestións ao respecto. Bueno, pues se pode facer algo para bueno, isto é un problema de saúde pública. Con respecto a esta casa, non sei se, bueno, pues a raíz do que vostede comentaba a semana pasada dese incremento que saiu, bueno, pues en todos os lados, non? Ese incremento, incluso xa falamos desto aquí neste mesmo programa, ese aumento do consumo de heroína tamén en Santiago, non se está ben sellado. Vamos, a ver, eu creo que está con ese contexto, non? E hai esa preocupación. Coñezos, Ramón. Coñezoas porque, de feito, estás actuando xa nela para tapiala. É dicir, a casa é propiedade privada, nós non podemos acceder á propiedade privada para limpala. O que podemos facer é acolléndonos a urxencia por insalubridade e mandar a brigada para tapiala, que foi o que fixemos. E para clausurar esa vivenda, e non sei en que estado están os traballos, pero empezaron no día de hoxe, porque outra cosa que nós non podemos acceder á propiedade privada, sí que podemos actuar por insalubridade a través dun tapiado, non? E o que estamos facendo de oficio en estos momentos. Non teño imaxes, pero cando as teño chasmando. Está nun contexto dun aumento do... É terrible. É tremendas imaxes que hai das xeringuillas clavadas no madeiro. É terrible. A min chegoume por outra canle, puxemos en marcha o procedimento e é terrible. Non é a única zona da cidade onde vivendas en abandono de determinados lugares están a adquirir esa situación e repito, é dicir, eu creo que para o aumento que está a haber no consumo de heroína despois do que fora unha diminución importante nas últimas décadas, eu creo que por perda de memoria hai que conciliar eso, hai que conciliar o tema da formación, da divulgación, da prevención. Hai UMAT, hai fondos para facelo, captáronse fondos para iniciar esas campañas e poñelas en marcha. Tamén, evidentemente, a medida policial e, en estos casos, pues, medidas máis executivas, non? Pero, desgraciadamente, non só son esas as zonas perigosas e estamos permanentemente actuando con eso e moi preocupados. Nos acaba de chamar tamén un ointe, nos dixo que tamén en Belvís, no parque de Belvís, se ven moitas xeringuillas. Nos temos dispositivos especiais dos servicios de limpeza que teñen que adoptar medidas de seguridade especiais para poder limpar determinadas zonas e se está continuamente actuando, claro, non cando eu saio a falar de que hai esta preocupación e da necesidade de sensibilizar e de que a xente tome conciencia da gravidade que está pasando e que tamén os que non tiveron a memoria de ver os estragos que fixo a heroína saiban por relatos o que pasou, porque os que nacimos no 75 e vimos aos nosos amigos maiores ou a coñecidos maiores ou outra xente caer na heroína como caeu, sabemos dos estragos que fai. Fomos unha xeración e as xeracións seguintes moi concienciadas de que nese campo de consumo había un estrago vital moi grande, familiar e individual, e ao mellor eso xa se esqueceu. De feito, o repunte do consumo de heroína non está acontecendo en Santiago, está acontecendo en toda a zona europea outra vez. Bueno, porque supoño que será cíclico e terá que ver tamén ca memoria que gardan as xeracións para entrar ou non entrar nel. Neste caso, eu creo que os que sabemos o que hai, temos a obriga de intentar dende as administracións públicas concienciar e unha cuestión de saúde pública e tratala eso, é dicir, tratala tamén pola vía da concienciación, da divulgación e dos fondos públicos para intentar evitar que isto aconteza. Pero no só vivo que estamos facendo nas cidades, en moitas zonas identifícase que está vendo un aumento de consumo, zonas de inseguridade, mándanse cuadrillas especializadas para limpeza, pero é imposible controlar todos os lugares, porque o consumo está habendo. Entón, seamos conscientes e cando haxe algo así, actuar, evidentemente.